presidenta, señorías. Quería rogar al grupo parlamentar Draghi que me apostar que no se ausenta de este simulacro del pleno, de este pitorreo, por respeto precisamente a la institución parlamentaria, con independencia de quien sean los seus inquilinos mayoritarios, y respeto también a los ciudadanos electores. Mas ausentarnos sería o que moralmente ustedes merecen. A respecto da señora consellera, únicamente ya recordaría algo que era por razones de edad, afortunadamente para ela. Só si yo contan, poderá saber. Cando as oposicións a cátedra eran seis exercicios tremendos, eran coñecidas no argot como a segunda fiesta nacional española, despois dos toros, porque era na que había máis sangue, no primeiro exercicio do debate entre opositores que facían as relacións dos méritos, coñecíase aquelo como me cachis que guapo soy e a caballo que bien estoy. Dito isto, ciudadano presidente Núñez, non falta respeito ás víctimas da catástrofe de Enrois, que como nós, desconvoca os actos reivindicativos políticos e cívicos que non festas do Día da Patria, nada menos, que do Día deste país. Quen garda silencio até o séptimo día de loito, absténse e facer xuízos políticos ou de intención de situación dramática ou de precipitarse a convertir o maquinista do tren en chivo expiatorio ou de participar en hipócritas cerimonias e espectáculos religiosos nun estado que constitucionalmente é a confesional e que non laico protagonizadas además por dirigentes políticos incursos en fenómenos de corrupción evidentes. Non falta o respeito que en contraste con todo iso. Como a nós, sen termos responsabilidades de goberno, acompaña os familiares das víctimas de na noite mesmo da catástrofe. Non vai ao lugar da catástrofe, non servimos de nada ali, ni a facernos fotos. Non temos ese morro. E participa as 24 horas nas concentracións cívicas de dó, convocadas por cidadãos, nas estacións de ferrocarril do nosso país. Onde non miga ningún de vostedes, por certo. Non falta respeito que no séptimo día denuncia aos que están a utilizar as víctimas como escudos humanos para marchar as súas vergoñas e eludir as súas responsabilidades. Faltanlles, en cambio, ignominiosamente o respeito ás víctimas, ás familias das víctimas, aos veciños de Angrois, aos que lle dan medallas en vez de resolver o problema de infraestructura que era reclamando algo no Concello de Santiago, aos traballadores da función pública e todo voluntariado de médicos ou bombeiros, sociólogos, protección civil, accidentes de policía, que están sendo maltratados por as leis como esta, e logo fan un exercicio de civismo, é sí, e mesmo de heroísmo, como dixo precisamente a razón do nome das familias das víctimas en San Domingos de Bonaval. Quen acude a subterfugios para eludir as súas responsabilidades nas causas da catástrofe, ou comparece para tamén facerme cachis que guapo soy a caballo que ven estoy, neste caso me excluído, disculpa, señora consellera, por ter o dito máis polido, que había pocas opositoras. Ou reprime ou coacciona ferroviarios que aportan dados moi elocuentes, que se unen con algún grupos parlamentarios decentes mentre vostedes o que intentan aplicar e salir do silencio daquela famoso filme protagonizado por Marlon Brando. Falta e iso respeito a todos eles que nos acusa a nós, representantes eleitos dos cidadanes, de faltar e iso respeito. Porque non... Porque somos leais aos nosos representantes. Ponemos por diante de todo. Incluído de que vostedes nos ametrallen de momento, verbalmente. Porque non nos axiollamos aos pés de vostedes para ler a ver os zapatos e de aí para arriba. Falta e ese respeto que obrigan a este Parlamento como se fose un ancila domini a convocar este pleno a escape mesmo antes de saber se poderá celebrarse porque dependía de que se celebrase ou non finalmente acordo no Consello e que ustedes fixesen no Consello de Política Fiscal convocado en fraude das leis que fixan os prazos estamos fora de prazo, non importa. O señor portavoz do Grupo Popular, ainda onte, falaba da legalidade, respecto a legalidade, así o respetan. Para iso podíamos facelo en setembro, tranquilamente, estamos fora de prazo. Oxe!
igual que el primero, o segundo día ou a primeira semana de setembro. É como un simple trámite para cumplir formalidades que sei que o que importa. Remítenos aquí a convocatoria de documentación onde ás 13,08 minutos e naturalmente convoco o pleno ás 13,15 minutos. Sentarnos, por tanto, a posición, documentación e información até a véspera onde e ademais sen debate. Isto non é un debate. Son unha resta de intervención. 10 minutos por xunto para falar un problema tan grave como isto. Onde ustedes están sin orgullo, non teñen vergoña. Falta de o respeito e viola os dereitos dos cidadáns que enteiman a aprobar literalmente medidas austericidas que levan xa anos a destruir as condicións máis elementais do benestar da maioría social do un cidadán. Que por iba a isto. O respeto que teñen ustedes aos cidadáns. Nos naturalmente agarramos un minuto de silencio todo o tempo que faga falta. Estaba recién chegado vostede aquí, en sustitución do señor Cuiña, a comezos do 2003. En marzo, escolpou a invasión de Irak. A oposición solicitábamos, cando había imaxes para as televisións de todo o planeta, as víctimas, os bombardeos, os mercados de matar, mulleres, nenos, vellos, pedíamos un minuto de silencio e vostedes negábanse. Negábanse. Estaba vostede. Xa de conseguido, neses estados. Negábanse. Un minuto de silencio. Acabamos tendo a oposición e ausentarme en pleno para facernos varios minutos de silencio nas experimentas. Teñan memoria, se ainda lles quedan neuronas. A súa teimudez en impor deitos de gasto non financiero para poder acumular gasto financiero ao servizo dos poderes fácticos das finanzas privadas constitúe unha guerra do dogma contra as luces da razón. Unha guerra do dogma contra as luces da razón. E, naturalmente, unha contribución de basado servir a oligarquías que están en as mesmas urín, extintoriamente, en menos comerción do planeta dentro do centro do imperio. Nunha guerra de clases que a máis están gañando, polo visto. É unha lei reaccionaria, é unha política irracional que agrava a grande presión actual, é un atentado ao autogoverno, están validando cada vez máis de contidos competenciais, de posibilidades de marxe de maneira exercicio, os poderes construídos por estatuto a autonomía galega para poder traballar parlamento e xunta en beneficio dos cidadanes. É unha política fracasada, é unha coartada fracasada en Eva Nusar. Non fa máis que acumular cada vez máis déficit. Mentira todo o que acaban de decir. Darei un par de datos se me queda tempo porque é importante. Habrá que debaterlo en setembro porque nos tenemos que reclamar que se faga un debate sobre esta cuestión que se curta. É unha coartada para o desmantelamento dos servicios públicos e sociais e privatizarlos para darle negocios aos amigos. Os mesmos que logo estamos cargo, fraudulentamente. Que por iso están vostedes limpios de polvo e paja. Hai que ter moita xeita para falar de democracia cando en Europa un ministro limite por escamotear unha multa de tráfico. E vostedes seican aquí no limite ni Dios limite. E é un crime social cometido polo poder político, polo poder executivo dos gobernos coa complicidade das súas maiorías institucionais. Como nós estamos os cidadanes do común, por iso dicimos non. E seguiremos a dicir non. E só no tempo que me resta vou lhes dar algúns datos disto que acabo de dicir. Alén, a parte do que xa dixemos que vostede acumulou en 2008 e 2009, o doble da débeda que estaba xa acumulada en donde todos os gobernos anteriores, doi o seguinte dato. O objetivo de déficit el objetivo de débeda, perdón, fixado polo Consello de Política Fiscal, según vostedes, para 2013 é 16,2%. Entre o último trimestre de 2012 e o primeiro de 2013, o ascenso da débeda foi do 16,9%. Respecto. Están vostedes xa por riba e fora do límite do objetivo de débeda. Pero que ademais a débeda, no último trimestre, aumentou no conxunto en promedio as comunidades autónomas no 2,75%. En Galiza aumentou no 15%. Vostedes están acumulando débeda cada vez máis porque evidentemente vostedes ni siquiera
incumplindo a execución dos orzamentos que ocorría ainda dos, cumple ainda a rebaixa o eco que está en este orzamento, en gasto non financiero, ainda por riba, ainda con eso é aumentando o que sexa o servicio de la que está curando cada vez máis leve. E finalmente, só e espero dar outro dado, o remato, porque dá igual, é unha parodia que a mí tócame pasar con a deshonra de ter que participar nesta parodia con o que dixen con as miñas obrigas con o portador do grupo, con as obrigas do grupo consideras que si non, desde logo, si non estaríamos. Remate, por favor. Remate. En 5 años, vostedes reduciron a capacidade de gasto do goberno autónomo nun 26% en termos nominais. Que se temos en conta a precios constantes, contando a inflación, chega ao 37%. Moitas grazas, señor. Un de cada 3 euros do que os cuño vostedes entregaronlo aos estafadores en toda Europa, é dicir, a plutocracia en toda Europa, teñen vostedes como monecos o ventriloquio e que pretenden convertirnos en títeres aos que estamos aquí. Deso, moitas grazas. Non, e ademais non funcionarán. Probablemente ni siquiera ano que ven haxa outra vez debate ou simulacro de debate. Non estarán vostedes aí. Moitas gracias.